Ya va, se está cargando para abrir la parte pública. Cuando quieras. Pois, sendo as 11h27, iniciamos mesa de contratación dos expedientes 166/2026, 167/2026, 168/2026, 169/2026 e 170/2026, relativos ás contratacións das obras de ampliación e ou reforma dos parques comarcais de Barreiros, Vilalba, Monforte, Sarria e Chantada, respectivamente, na que se procederá a apertura dos sobres relativos aos criterios de valoración automática. Habéndose procedido á apertura da documentación administrativa e sendo toda correcta, procédese á admisión das seguintes empresas: Expediente 166/2026, Obras do Parque de Barreiros, Sotega Noroeste SL. Expediente 167/2026, Obras Parque de Vilalba, Sotega Noroeste SL. Expediente 168/2026, Obras Parque de Monforte de Lemos, Sotega Noroeste SL. Expediente 169/2026, Obras Parque de Sarria, Obras y Servicios Loureiro SLU y Sotega Noroeste SL. Expediente 170/2026, Obras Parque Chantada, Obras y Servicios Loureiro SL y Sotega Noroeste SL. Iniciamos coa apertura dos sobres que conteñen os criterios sometidos á valoración automática. Estou procedendo ás admisións e de seguido procederei coas aperturas dos sobres. Apertura dos criterios evaluables automáticamente.
do expediente 166/2026, Barreiros, reforma do Parque de Bombeiros de Barreiros. Sotega Noroeste, SL. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: prezo total, IVA incluído, 96.179,48 euros. Base imponible 79.487,17. Sí. Comprométese a un aumento do prazo da garantía por encima do ano obrigatorio de 3 anos adicionais? Sí. Comprométese a unha diminución do prazo de execución dun mes nos termos establecidos no PECAP? Sí. Asimesmo, declara que ten previsto subcontratar o montaxe do panel sándwich, empresa de cubertas, polo importe de 14.500 euros. A efectos de desempate, declara que o número de persoas do cadro de persoal da empresa que representa é de 20 persoas, 0 con discapacidade. Expediente 167/2026. Parque de Bombeiros de Vilalba. Sotega Noroeste, SL. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 94.297,89 euros. Base imponible 77.932,14. Sí. Comprométese a un aumento do prazo de garantía por encima do ano obrigatorio de 3 anos adicionais? Sí. Comprométese a unha diminución do prazo de execución dun mes? Sí. Asimesmo, declara que ten previsto subcontratar a partida de instalacións eléctricas e iluminación, empresa de instalacións eléctricas, polo importe de 5.500 euros. Aos efectos de desempate, declara baixo a súa responsabilidade que o número de persoal da empresa que representa de 20 persoas, 0 con discapacidade. Expediente 168/2026. Monforte de Lemos. Sotega Noroeste, SL.
Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 178.373,74 euros. Base imponible 147.416,31. Sí. Comprométese a un aumento do prazo de garantía por encima do ano obrigatorio de 3 anos adicionais? Sí. Comprométese a unha diminución do prazo dun mes de execución dun mes? Sí. Así mesmo declara que ten previsto subcontratar partida de montaxe panel sándwich, empresa de cubertas metálica, polo importe de 12.000 euros. Partida de revestimento fachadas, empresa de pinturas e revestimentos, importe 43.000 euros. A efectos de desempate, declara baixo a súa responsabilidade que o número de persoas do cadro de persoal da empresa que representa de 20 persoas, 0 con discapacidade. Expediente 169/2026. Ampliación do Parque de Bombeiros de Sarria. Obras y Servicios Loureiro, SLU. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 106.480 euros. Base imponible 88.000. Sí. Comprométese a un aumento do prazo de garantía por encima do ano obrigatorio de 3 anos adicionais? Sí. Comprométese a unha diminución do prazo de execución dun mes nos termos establecidos no PECAP? Sí. Así mesmo declara que ten previsto subcontratar? Non. A efectos de desempate, declara baixo a súa responsabilidade que o número de persoas do persoal da empresa que representa de 0 persoas, ningunha con discapacidade. Sotega Noroeste, SL. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 95.706,23 euros. Base imponible 79.096,06. Sí. Comprométese a un aumento do prazo de garantía por encima do ano obrigatorio de 3 anos adicionais? Sí. Comprométese a unha diminución do prazo de execución dun mes? Sí. Declara que ten previsto subcontratar a partida de instalación eléctrica e de comunicación empresa de instalacións eléctricas polo importe de 5.200 euros. A efectos de desempate, declara que o número de persoas do cadro de persoal da empresa de 20 persoas, 2 con discapacidade. Expediente 170/2026. Ampliación do Parque de Bombeiros de Chantada. Obras y Servicios Loureiro, SLU. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 106.480 euros. Base imponible 88.000. Sí. Comprométese a un aumento do prazo de garantía por encima do ano obrigatorio de 3 anos adicionais? Sí. Comprométese a unha diminución do prazo de execución dun mes? Sí. Declara que ten previsto subcontratar? Non.
O número de persoas do cadro de persoal da empresa que representa de 11 persoas, ningunha con discapacidade. Sotega Noroeste, SL. Comprométese a executar o contrato de referencia polo seguinte importe: 95.198,50 euros. Base imponible 78.676,45. Sí. Comprométese a un aumento do prazo de garantía por encima do ano obrigatorio de 3 anos adicionais. Sí. Comprométese a unha diminución do prazo de execución dun mes nos termos establecidos no PECAP. Sí. Así mesmo declara que ten previsto subcontratar a partida de electricidade empresa de instalacións eléctricas polo importe de 6.000 euros. A efectos de desempate, declara baixo a súa responsabilidade que o número de persoas do cadro da empresa que represente de 20 persoas, 0 con discapacidade. Finalizada a apertura de todos os sobres dos expedientes. Pasamos a deliberar. Ben. Un segundo.